estamos a falar que entre 0 e 1 euro no conxunto desta gran área territorial, estamos a falar que o 86,9% dos alumnos pois prácticamente non, ou non pagan ou pagan só 1 euro polo acceso ao servicio de comedor. Temos que dicir que son uns datos moi significativos, que o que veñen a manifestar é que a previsión feita pola Xunta de Galicia respecto a que a meirande parte dos alumnos, a imensa parte dos alumnos que disfrutan do servicio de comedor non iban a pagar, se certifica con datos objetivos que é así, son a porcentaxe pequena de nenos e de familias, en función, obviamente, da súa renta, aquelas familias con máis rentas, se van a pagar algo, pois aportan unha serie de recursos económicos que entran no sistema e con eso o que se permite é que se amplíe notablemente, esa a idea inicial, se amplíe a rede de usuarios dentro do servicio de comedor. E moitos alumnos que ata o momento podían estar en centros que tiñan que pagar o 100% do servicio, centros de xestión indirecta de AMPAs ou de concellos e con dificultades económicas, agora non o van a facer. E por eso insistimos na idea da redistribución e da equidade que plantexa este decreto. O tempo dá e quita razóns. En ese sentido, o tempo está dando, está dando a Consellería de Educación e a Xunta de Galicia está dando razóns, porque dende o ano 9 houve moitas reformas. Todas elas suscitaron unha crítica feroz e un rexeitamento feroz por parte da oposición, do Partido Socialista, fundamentalmente, pero tamén do resto dos partidos, e ao final vemos que este informe PISA, que evalúa cunha metodoloxía contrastada e cunha metodoloxía objetiva, nos di que o que se fixo e o que se está a facer vai na boa liña, estamos tendo resultados. Creo que iso é o máis importante.